Xosé Manuel Beiras, boas tardes. Hola, boas tardes, como estades? Como se sentiu na volta ao Parlamento? Pois bastante disgustado porque, francamente, bueno, eu sempre tiñen unha visión crítica da Cámara porque precisamente eu estimo moito que é unha Cámara de Representantes e porque eu son de esquerda e son nacionalista e creo na soberanía do povo galego e sempre me pareceu que esta Cámara de Representantes non era soberana porque simplemente hai un estatuto, non? Non somos ni siquiera un Estado con unha constitución de Estado, aínda que sea federado nun Estado español. E logo porque cada vez o Parlamento pois tiña menos capacidade de iniciativa como tal, sempre estaba moi supeditado ás maiorías absolutas de quen gobernaba e, polo tanto, a iniciativa tiña o goberno. Pero agora é aínda moito pior e, sobre todo, que xa nas primeiras sesións e concretamente a investidura, a miña impresión foi de que aquí se minte con unha facilidade extraordinaria e, ademais, pois, bueno, pois, impertérritos, non? Francamente, eso pareceme moi grave. Pero, bueno, de todas maneiras, en principio tamén tiña a satisfacción de que unha aposta tan arriscada e tan inverosímil como a que fixemos os que lanzamos a coalición da Alternativa Galega de Esquerda, non? Partindo de cero, pois que efectivamente prendeu moito na xente que teñamos 9 diputados, que por pouco máis poden ser 11, pois é satisfactorio a ver que facemos coa responsabilidade que se nos deu. E esa personalidade a mí sí que me pesa moito en riba. Estaba nervoso incluso, non, antes do debate de investidura, por si ao mellor defraudaba o que se esperaba de nós. Xo dicía algo vostede nesta primeira resposta no debate de investidura, chamou en nome de Alternativa Galega de Esquerda a rebelión cívica. Cambiaron os tempos e hai que facer oposición na rúa. O Parlamento xa non serve para ese labor. O Parlamento serve. Ainda, sempre un Parlamento serve. Eu non me confundo cando eu dixen, por exemplo, que estamos no franquismo sin Franco, que non é invención meu, non? Moita xente moi seria, de, pois, filósofos, de xente de ciencia política, pero de esquerda, cando din que isto é franquismo sin Franco, como unha expresión metafórica, claro, se si estes o tomado pé da letra e empezan a dizer, pero agora pode usted decir isto, de outra maneira non podía, xa sabemos, pero bueno, cando digo eso non significa que evidentemente o esqueza de que hai un Parlamento e que ese Parlamento sirve. Non sirve para o que deberá servir. Está moi rebaixado nas súas capacidades. Está moi manipulado polo poder executivo. Decir, o que quero decir é o seguinte, vamos a ver. Os cidadáns elixen os deputados, non elixen ao goberno. Nin o presidente da Xunta, elixen os deputados. Moi ben, eses deputados son os que teñen directamente a responsabilidade de cumplir o que se comprometeron a facer ante os cidadáns na campaña electoral e no programa. Moi ben. Logo, o que pasa é que ven o Parlamento e a maioría inviste a un presidente da Xunta que forma un goberno. E ese presidente da Xunta, o goberno, se empeza a incumplir o que se comprometeu a facer, empeza a defraudar, empeza a, polo tanto, a facer o contrario do que lle prometeu aos cidadáns, moi ben, pero que se os diputados seus, a maioría, a piñón fijo, apoia o que quere levar adiante a través do Parlamento, en vez de decirlle, mire usted que nós estamos comprometidos con cidadáns a isto e usted está facendo o contrario, entón a responsabilidade é moi grande. O Parlamento convirtese entón nunha correa de transmisión a través dunha maioría absoluta da correa de transmisión do que é unha iniciativa de goberno que non é o que aos propios votantes do Partido Mayoritario votaron. Este é o grave. Entón, iso é o que lles votaba en cara. O Parlamento como un apéndice do goberno. Como acento do Poder Executivo. E ademais é que eles teñen o descaro de decir, e agora isto vai ser un goberno estable, un goberno situación política estable. Claro, a estabilidade máis grande que hai é a dos cemiterios, non? Os mortos son estables absolutamente. O que quero decir é que están ademais isto sempre lanzando mensaxes que descalifican ao pluralismo político, porque parece que si hai unha maioría no Parlamento que é plural, pero que se pon de acordo para un goberno que represente esa pluralidade, pero que teñen denominadores en común, se poden ter un programa común, por exemplo, de esquerda,
máis ou menos moderado ou máis ou menos non moderado, pero un programa común, bueno, pois que eso non é estable, que eso non, que ten que ser unha maioría absoluta. E as maiorías absolutas o que conducen cando se deturpa a función dos parlamentos é a eso, é a que sen simplemente os deputados da maioría sen simplemente correos de transmisión monecos de ventriluco que apretan o botón según lle mandan, que apreten os que están no goberno. E eso é poñer patas arriba o principio democrático da democracia representativa, nada máis. E entón que ocorre? Eso acaba por ser percibido cada vez por máis xente, sobre todo cando hai cada vez máis sectores sociais agredidos. Agora acabamos de ter unha reunión con as preferentes aquí nos no grupo, bueno, os labregos, os traves salariados, as persoas dependentes, todos, cada vez hai máis sectores agredidos e que se dan de conta de que o goberno non fai ou non atende as súas necesidades, que lle reduce, que recorta, que mutila, que demouca, etcétera, naquilo que é máis necesario para eles. A consecuencia de todo eso é que entonces movilízanse, e esa movilización ademais é dicindo que estes non nos representan. Por qué? Porque a maioría absoluta de membros do Parlamento, en vez de ser fiel cos electores, simplemente un subordinado do goberno que fai esas facatruadas. E entón é a movilización cívica a única que pode realmente cambiar as cousas, porque os que estamos na oposición no Parlamento podemos denunciar, podemos pelexar, pero non podemos lograr que se vote a favor de nosas iniciativas, aínda que sexen as da xente máis agredida, porque teñen a maioría absoluta, a opinión fijo. Esta é a cuestión. Quen viñera de fora escoitara os discursos do señor Núñez Feijóo e o seu mesmo, pensaría que están falando de países totalmente distintos. Non só que estamos falando de países distintos, sino que o que me pasa a min é que ni siquiera hai un código de linguaxe, un código de signos que permita unha interlocución, porque eu el di unhas cousas, eu demostrolle que todo eso que está a decir non corresponde con a realidad, e el, no canto de retrucar eso, pois acúsame a min de que dixen cousas que non dixen. Por lo tanto, é o que se chama un diálogo de xoros. En realidad, o problema é que como se el falase en chinés e eu falase en xaponés, entón non hai maneira de entenderse. Non falta incluso eso, o código da linguaxe común para poderse entender. Cando el, incluso cousas como esta, a liberdade, non? É o que entendeu por liberdade, é o que se entendeu por liberdade dende a ilustración, no momento do século das luces, do XVIII en diante, hasta a liberdade entendida polos movimentos revolucionarios da esquerda, os marxistas, os movimentos libertarios, etcétera, etcétera, que se entende por liberdade da cultura progresista europea dende hai 250 ou 300 anos, moi ben. Pero cando chega este, dice liberdade, por exemplo, liberdade de idioma, entón a liberdade de idioma significa que hai que darlle a mesma o mesmo estatus ao español que o galego, cando a sociolingüística di que o galego está nun estatus B frente a un idioma A que é dominante, e a UNESCO di que cando se dá esa situación hai que aplicar unha discriminación positiva a favor do máis feble, que neste caso o idioma galego, verdad? Bueno, e este señor, en cambio, de liberdade de idioma está prostituindo. Cando el di liberdade, significa unha cousa completamente antitética do que se dixo, do que se definiu como liberdade no pensamento progresista de todo este tema. Póñoche un exemplo. A maior parte dos galegofalantes están, por exemplo, pois, ou nas clases populares, nas clases traballadoras urbanas incluso, ou no campesiñado, de acordo? Bueno, eu son dunha xeración na que eu sería un analfabeto en galego, aínda que sexa galego falante e monolingüe, non me expreso no meu país noutro idioma. Bueno, pois, aínda que saiba o español, pero son un analfabeto, sería un analfabeto como nunca puden aprender o galego na escola, de acordo? Bueno, pero resulta que cando chega a autonomía, pois, e se empeza a meter o galego na escola, métese para as xeracións que empezan a chegar á escola. Todos os anteriores, a xente que tiña, de, por exemplo, nese momento, nos anos 80, de 15 anos para arriba, poñamos por caso, xa non podían ir á escola. Por lo tanto, a maioría dos galegos falantes eran analfabetos no idioma galego. Emprendeuse algunha campaña de alfabetización de adultos? Si se lles aprendese a ler e a escribir esa xente, entre outras cosas, retrocedería a diglosia, porque a diglosia é un complexo de que o teu idioma non sirve para nada, e verían que o idioma, si empezasen a ler,
ler literatura, visen que efectivamente estes dioses expresaran cousas moi fermosas, que neste idioma se podía facer ensayo, que neste poema se facía. É dicir, eso é necesario. Ah, aquí pensaríase que, bueno, esto, ao fin e ao cabo, non é Sudáfrica, non é... Bueno, pero claro, cando eu xe mencionei o Swahili, o Zulu, o Bantu, a réplica de señor Núñez foi, bueno, as tribus, ou non se foi, pui, tribus, non? Non son tribus, son povos africanos con idiomas propios. O sea, que esa... A ver si se comprende o que quero decir, non? Todas as propias nocións fundamentales para a ética e para a política están terxiversadas por eles e, por lo tanto, é moi difícil incluso polemizar, ¿no? Porque a polémica necesita que por lo menos exercite a razón por ambas partes, ainda que cada quen teña unha razón diferente, que eso é perfectamente asumible, sempre asumí, e non é así. Entón, eso acaba deteriorando o Parlamento e por eso a xente di, bueno, pues temos que actuar directamente como cidadáns para resolver os nosos problemas, porque senón... non se resolven. Este mes entrará no Parlamento o proxecto de orzamentos, pero semella que non hai un cambio de rumbo, que seguirán marcados pola austeridade. É posible si retomar o camiño do crecemento? Absolutamente imposible, e además o máis grave que eles saben, ¿no? Porque eu distingo entre a ignorancia e a necedade, ¿no? Porque está distinguido así nos conceptos. O ignorante é aquel que carece de un coñecemento, e non é nada imputable. É dicir, o ignorante non ten culpa deso, en principio, por desleixo. Quen ignora algo, bueno, en principio simplemente ignora. Agora, o necio é aquel que ignora, pero que se considera en posesión da verdade, fala como se soubese. Estes son necios. E entón, isto... saben perfectamente que con esta política a depresión, a costa baixo na que está a economía e na que están os ingresos do común dos cidadáns vai continuar. Seña, se non cambian de rumbo, non é porque pensen que este é o rumbo correcto, non, saben que vai ser así, pero que este é o rumbo que permite que se saque os cartos a xente, os cartos que había que destinar para servizos sociais, para ensino, para sanidade, etcétera, etcétera, todos esos cartos que se reduzan, ¿para qué? Para ter cartos non para forrar, sino para pagar as débedas contraídas pola banca no seu momento, ou pagar, en definitiva, os rescates ou as historias da Unión Europea neste país. Por lo tanto, é para pagar a débeda, para pagar, como decimos nós, os bancos alemáns, ¿no? Bueno, entón, é unha burrada, porque está denunciado, ademais, moi seriamente, moi mesuradamente, por grandes economistas que non son de extrema esquerda, como Joseph Stiglitz, que é premio Nobel, como Paul Krugman, que é premio Nobel, como James, etc. Non vou dar máis nomes, porque senón parece que se trata de nomes de ilustres, non? E din claramente que isto é unha barbaridade, que isto que chaman eles políticas procíclicas, é dicir, que cando estás nun ciclo en que se vai costa baixo na economía, son políticas que agravan a costa baixo, aceleran a marcha baixo, como si nun coche que perdeu un pouco o control, en vez de pisar o freo, pois pisas o acelerador costa baixo, cada vez envendrellando. Cando o que tiñan que facer eran políticas anticíclicas, as políticas que permitan precisamente inxectar, en vez de sangrar o enfermo que facían os médicos de hai 400 anos que os mataban, pois o que facer é facer transfusión de sangue, non? Pois isto é como se estuvesen sangrando un enfermo, como facían os médicos de hai 400 anos, en vez de facer unha transfusión de sangue, que cousa fai na medicina de agora. Bueno, eso é unha animalada, pero claro, eso que lles permite é precisamente ese sangue que lle sacan o enfermo, este sangue, pasalo a facer en cambio unha transfusión a quen está facendo o seu agosto, que son os máis ricos do planeta, os máis ricos de Europa, os especuladores, e así sucesivamente, que ademais por riba non pagan impostos. Falaba vostede do sistema financiero. Na pasada legislatura iniciou o proceso de fusión das caixas. O resultado máis probable é que desapareza esta entidade financiera en Galicia. Polo camiño van quedar moitos postos de traballo e unha ferramenta, sen dúbida, importante para o tecido productivo. Era algo que se vía vir na crise financiera actual, ou isto podíose evitar? Puedo evitar absolutamente, pero que aquí, en cambio, así que teño que decir que tampouco a oposición do anterior actuou correctamente, porque eu concretamente, que ainda estaba militando no BNG, eu sostiven a tese dentro do BNG de que a fusión non resolvía nada. Escribín artigos naquela época, en Galicia hoxe en concreto,
onde facía a miña diagnose, estou profesores da categoría de Xavier Vence, catedrático de Estrutura Económica, pois tamén, é que tamén é un home do BNG, el sigue estando aí, pois dicindo que non era unha barbaridade, que o que había que facer era manter, esto, inxectar, sanear as caixas, pero sin que perdesen a súa natureza de caixas populares de aforro, sen a natureza xurídica, que non son entidades de capitalistas por accións, non son para facer beneficios, para repartir dividendos, son para xestionar un aforro popular e inxectar créditos na economía de abaixo, precisamente nas pemes famosas e nas familias, etcétera, sin intención de lucro, porque as caixas os beneficios, non se chama beneficios, excedentes, ou iban a ampliación de capital, ou tiñan que ir a obra social, que para aí está. Bueno, pois isto, esa era a tese, non se fixo, apostouse pola fusión que non resolvía nada e que permitiu despois ao seguinte paso, que é a conversión en bancos. Hoxe xa non existe, que xa non existe Caixa Galicia, máis que no, aínda siguen tendo, non? Os membretes dos recibos e tal Caixa Galicia ou ni siquiera xa son membretes de Nova Caixa Galicia, o resultante da fusión, pero non é un banco. E agora este banco, por riba agora o que se discute é se aínda hai posibilidades de que o banco siga sendo un banco galego, ou sea, un banco de capital galego domiciliado en Galicia, aínda que opere como banco en vez de como caixa. Pero o máis probable é o que es van, é simplemente que se resolvido solamente por o Santander por catro patacos. Por eso tampouco se quere resolver o problema das preferentes, porque pagarlle toda esa estafa a todos esos milleiros, dúcias de milleiros de personas, pagarlles en condicións, significa que quen vaya a absorber esto atorbaríase aí con un pasivo que non ten por qué. Hai que aforrar, yo que o señor Botín é un pobrecito, el Banco Santander é un pobrecito, a banca alemana é unha pobrecita, eses son os pobrecitos de San Francisco, de Asís, son os que hai que, home, hai que darlle os cartos, porque nós, os cidadáns, en definitiva, sempre os do común, xa se nos di moi claramente, vivimos por riba das nosas posibilidades. Bueno, é unha cousa tan indecente que son delincuentes. Eso é un crime.